O Boviño Wine Fest vivirase este ano en Rianxo, a Pobra e Boiro. Desenvolverase do 6 ao 9 de agosto e conta coa colaboración da Deputación da Coruña. O Pazo de Goiáns foi o escenario elixido para a presentación dunha nova edición do Boviño Wine Fest, que se vivirá do 6 ao 9 de agosto. Estas xornadas centradas nos caldos da ISP Barbanza e Iria regresan ao propio Pazo, pero nesta ocasión tamén terá como sede Rianxo e a Pobra. De feito, as actividades arrancarán o vindeiro 6 de agosto en terras rianxeiras. Porque Cazapitas é de Rianxo. O roteiro que é ali de casas, utilizamos un poquinho o patrimonio que existe. Traemos aquí co Cadaval que nos vai explicar dun xeito enolóxico, vai ser unha volta polas 4 casas, porque ali hai 3, pero na imaginación de Kiko hai 4. Entón, ele dixo que son 4 casas e facemos un roteiro de 4 casas, 4 viños, que rematarán no Pazo de Martelo, onde se fará unha degustación a través de Miguel Mosteiro. E para rematar esa actividade temos unha actuación do grupo AUN. O venres 7 as actividades trasladaranse a Pobra, onde haberá unha ruta guiada polos viñedos da adega Entre os Ríos, realizada por José Cruzat. Cataránse 4 dos seus viños con degustación realizadas por Luis Arijón e a música correr a cargo de Calequi e Las Panteras. O sábado será o día central e a sede será o Pazo de Goiáns. Vamos a dedicar a mañá a que ás 12:30 na que Juanjo Figueroa dará unha clase magistral da importancia das adegas e os enclaves no territorio, hacia onde vamos, hacia onde queremos ir e cal é a súa función. E cando remate eso, que eso é gratuito, só hai que inscribirse. E a partir de aí empezamos pois ca cata musical, que será en enclaves distintos. Solemos utilizar o peirao, as escaleiras, dependendo como é a climatoloxía. E a cata musical, nós non facemos catas técnicas, facemos catas artísticas. A cata musical será 4 viños das bodegas participantes e cada viño pois levará unha canción. Pola tarde desenvolverase a cata poética Túnel do Viño e a partir das 8 da tarde Viño Humor con Carlos Blanco. O 9 será o último día, a xornada regresa ao Pazo de Goiáns e dedicarase a Luis Sande da adega Pagos de Brigante. A Deputación da Coruña colabora dende a área de turismo nesta nova edición do Boviño Wine Fest, que converterá a comarca nun escaparate de viño, gastronomía e cultura. Este evento encaixa perfectamente dentro do que tratamos de facer na Deputación Provincial da Coruña na área de promoción económica e turismo, de falar de territorio, de falar de cultura, ademais aquí falase con mayúsculas, non só se fala de cultura do viño, que xa é moi importante, senón que se fala do resto da cultura con mayúscula. Aquí vai haber música, vai haber experiencias, vai haber humor, vai haber un montón de eventos que ao final contan o que somos, o que queremos ser tamén no futuro e sobre todo o que trata de traer a unha sociedade, a propia, a nosa que vive aquí, a un evento dunha calidade excepcional, pero tamén trata de traer un turismo de calidade que busca algo diferente. Rianxo será unha das sedes desta edición e o seu alcalde, Julián Bustelo, agradeceu todo o traballo feito polos organizadores para dar a coñecer os viños da ISP Barbanza e Iria. Para nós é un placer poder participar con esa data do día 6 de agosto. Encaixa plenamente con esa estrategia que nós temos dentro do Consello de Rianxo para poñer en valor, aínda máis se cabe, para dar a conocer tamén os nosos produtos, os nosos principais produtos, pero máis alá que iso, a nosa literatura, a nosa cultura mariñeira, etcétera, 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 non? Cousas que neste evento do día 6 pois tamén se van a facer. E por outro lado, pois porque tamén participa non só na cultura vitivinícola do Barbanza na actualidade, senón que tamén no evento deste día 6, a adega Cazapitas, unha adega rianxeiro, polo menos que aporta barrica rianxeira. Mentres que o alcalde de Boiro, José Ramón Romero, puxo en valor o boviño e a calidade dos caldos que se elaboran na comarca. Consolidado, van alá 3 anos e que ten un crecemento que vai ano a ano pois, de forma exponencial, pois para nós poñer en valor o viño e todo o que rodea, como explicaba ben antes Suso, todo o que rodea o viño, pois para nós é apostar por un turismo sostible, non só en Boiro, sino en toda a comarca. Non? Eu simplemente quería agradecer a todas as persoas que fan posible e que levan traballando todo o ano para que o 6, 7 e 8 de agosto teñamos o Boviño Fest e que seguiremos traballando xa de cara ao ano que ven e que siga crecendo e que sea xa un referente non só a nivel da comarca, senón a nivel de Galicia e tamén a nivel nacional. Non?
As entradas para poder participar no Boviño Wine Fest poden conseguirse a través da web apousada.eu.